que moitos locais de ocio nocturno, coa súa actividade de ocio nocturno paralizada por orden gubernamental, eh, si declaran eh, ingresos no primeiro e no segundo trimestre, eh, tal eh, como, eh, como era real, porque, eh, primeiro, no primeiro trimestre, ato, ata mediados de, de xaneiro, eh, o ocio nocturno podía estar aberto, co cual se justifican eh, eses ingresos. E no segundo trimestre, sei sí que moitos locais eh, de ocio nocturno, a pesar de ter paralizada a súa actividade, a súa eh, propia actividade, a súa propia natureza do ocio nocturno, si sí manteñen unha actividade diurna nos espacios exteriores, tal e como recollía a orde de mediados de xaneiro eh, do 2020. Non? que se justifiquen eh, os ingresos. Por lo tanto, parecenos que é un argumento técnico moi rebuscado que ao final o que ten é, é bueno, é, unha, unha falta de sensibilidade eh, política total co sector, eh, máximo neste momento, estánse pedindo eh, devolucións de, de axudas que poden alcanzar ata os 35 mil euros cos seus correspondentes xuros de demora, eh, e máis nunha época, pois, onde como todas ben sabedes, Realmente eh, estamos pasando por unha etapa eh, moi difícil, unha etapa moi difícil que, a pesar de estar eh, traballando e que hai un volumen de clientela bastante aceptable, eh, temos eh, dificultades de manter un volumen de negocio mínimamente aceptable cando nos manteñen perdas.